é un destes oficios aparellados á morte tradicionalmente masculino e rodeado sempre dun certo misterio, incluso superstición, é o de sepultureiro. Pois ben, a esta muller, a esta moza que están vendo na imaxe, bueno, ela chamase Alicia, ten 36 anos, leva facendo isto dende os 28, porque sí, ela traballa como sepultureira e quere romper Fátima con todos estes prexuizos e supersticións e o que faga falta. Está asociado, efectivamente, compañera, a un oficio de homes, verdade? Pero neste caso estamos vendo, pois, ademais dunha muller ben nova que quere seguir con esta tradición de seu pai, Alicia, asociamos sepultureiros a homes, no teu caso, está rompendo eses prexuizos, non? Sí, a verdade é que levo xa, pois vou facer en setembro 8 anos neste traballo. Pero das poucas sepultureiras ou a única, como é? Pois eu creo que son a única. Din que hai outra en Galicia, pero creo que é a única sepultureira. Non estou moi, pero creo que sí. E por que pensas ti que a xente, mellor ou en xeral, este oficio pois teñe un pouco como de reparo, non? Sí, teñeno como reparo, e sobre todo para, non sei, para as mulleres e tal, pero bueno, é cousa como máis de homes, non? Todo era, pois, enterradores, pero pois agora, desde fai 8 anos, son a enterradora daqui de San Sadurniño e Moiche, e estou moi contenta, moi orgullosa de selo, e animo a todas as mulleres de que collan oficios tamén de homes, que tamén valemos para isto. Que ben, ese alegato. Pero diste, estás contenta, pero aquí non se pode, neste oficio non se pode sorrir moito, non? Como é? Non, aquí non hai sorrisos. Aquí a verdade é que o meu oficio é todo pena. Todo pena e tristeza. Eu non poido decir que teño un traballo no que me poida rir, non. Todo ten que estar... As familias nun momento complicado. Sí, as familias teñen, bueno, están vivindo o seu duelo, a súa tristeza, é moi complicado para eles, e ti tes que ser todo o que poidas, e claro, é moi triste, moi duro. En moitas ocasións, sobre todo cando é unha persona nova, é moi duro. Porque cales serían as túas funcións? Unha delas, como vemos, limpiar, non? Que te interrompemos aquí no traballo, pero ti dalle, porque así tamén a vemos. Porque a min chamame a funeraria, e veño, bueno, teño que vir saber que cal é o nicho correcto, e o oco correcto. En este caso, pois eu tería que quitar os restos. Tes que quitar o cemento que ten aí, como faz, claro, non? Picar? Sí, teño que coller a maceta e picar todo. Isto é o cemento, pero detrás hai o ladrillo e temos que picar todo. Teño que picar todo e despois está a súa caixa cos seus respectivos osos e aínda que pasen 10, 20, 30 anos, pois siguen estando aquí. Aquí están os seus restos e está todo aí. E aproveitando esta frase que me estás contando, isto que nos estás contando, antes de despedir, ou despedimos con iso, ti contábasme antes, queres animar, non, dicir así, a xente non tan maior, senón tamén os novos, que se acheguen ao cemiterio. Por qué? Sí, porque eu creo que deberíamos de vir, non? Porque hai moita xente que igual morren os nosos pais, os nosos abuelos ou algo, e igual nin sabemos onde temos o nicho, nin sabemos onde querían ir nosos pais, non sabemos nada. Entonces eu diría a xente máis nova que se acerque ao cemiterio, que temos os nosos seres queridos, que non nos olvidemos deles, porque están aquí. Os restos, como dicías, non? Claro, están aquí, os nosos seres queridos aquí están, e eu animo a xente nova de que veña, de que teñan atendido os seus pais, avós, irmãos, como teño eu tamén, os nosos seres queridos, non? Graciñas, Alicia, por atendernos. Moitas gracias. Grazas, Alicia, por contarnos, non, aí os entresixos deste oficio. Elba, ti